Xurdidos en pleno confinamento, De Cuncas decidiu embarcarse nesta iniciativa solidaria que busca recadar fondos contra a COVID a través da celebración de 4 galas, unha por cada un dos concellos da Barbanza. Serán o 30 de xaneiro na Pobra, o 31 en Ribeira, o 5 de febreiro en Boiro e o 6 de febreiro en Rianxo. Ademais deles, actuarán grupos e entidades de cada un dos municipios nos que se realice. Grupos como Xilbarbeira de Boiro, Vai de Roda de Rianxo, na Pobra Arrancadeira, Roma, a Moenus Band, aquí en Ribeira a Orquesta Sons e Soños, Ales Millet, un lote, é dicir, un feixe de grupos e artistas que de verdade que nós quedamos abraiados da aceptación e da acollida que realmente tivo todo isto. E a entrada non vai ter ningún fin económico, é dicir, para poder acceder a ir á gala, a acudir a cada unha das galas, simplemente hai que aportar 1 kilo de alimentos non perecedoiros. Coa axuda de varios comercios e empresas da comarca que doaron produtos e servizos, realizaránse tamén 4 sorteos. Para participar neles haberá que realizar previamente unha doazón de 5 euros. Todos os fondos que obteñan irán destinados íntegramente á conta habilitada pola Xunta de Galicia para a loita contra a COVID. As persoas que fagan a doazón participan no sorteo dos 4. Tanto lle pode tocar en un, como en outro, ou outro. É dicir, se non che toca no primeiro, pois pode che tocar no segundo, no terceiro ou no cuarto. Unha mesma doazón vale para participar nos 4 lotes. Aínda así, e debido ao aumento das restriccións na comarca, todo estará supeditado á evolución da pandemia nesas datas, polo que as galas poderían suspenderse.